Turismo de Galicia se recuperaran pois aquelas semanas da historia de Valdeorras que as que eu personalmente fun medrando e que a verdad que a todos nos instruíron no meu caso, na miña xuventude, para coñecer pois máis toda a historia de Galicia. A verdad que non sabía que pasara tanto tempo e a verdad que é unha satisfacción poder recuperar este acontecemento que ano a ano, durante cuanto se celebrou con continuidade, pois bueno, todo o mundo estaba esperando e a verdad que contaban con moito público, contaban con moito interese por moita xente, non só de Valdeorras, senón incluso do Bierzo e de outras partes de Galicia. Das semanas saíron pois publicacións e saíron pois ponencias que serviron para que cada vez se puxeran en valor testemunhas que serviron para que nos coñecéramos máis os valdeorreses e tamén nos coñeceran máis fora. Tamén penso que foi un acerto que se dedicasen este ano á viticultura e, sobre todo, ao enoturismo, que é unha actividade turística que está en auxe e que en Galicia agora mesmo ten un potencial extraordinario. En calquera das 5 denominacións territorios vitivinícolas de Galicia xurden iniciativas que están atraendo non só a visitantes da propia Galicia que queren coñecer como se fai o viño, como se cultivan as vides, ou coñecer a idiosincrasia de cada un dos territorios, senón tamén do resto de España e o que é máis importante, do resto do mundo, porque cada vez son máis os estranxeiros que se achegan a Galicia buscando experiencias orixinais e de contacto co propio territorio, e aí nos temos moito que contar en canto ao enoturismo. A verdad que felicito o Instituto de Estudios Valdeorreses por ser quen de poñer en valor esta importante actividade que temos en Valdeorras e que agora mesmo podemos dicir que unha das actividades máis importantes económicamente, socialmente e tamén un escaparate fundamental para o territorio. E penso que tamén este maridaxe que se fai entre a viticultura e o irmanamento tamén coa veciña comarca do Bierzo e outras iniciativas como o concurso de espantallos, a verdade é que nos está... Tamén é unha actividade que para o Barco de Valdeorras e para toda a comarca sirve para ampliar a oferta complementaria nun momento que a demanda turística tampouco é a máis importante. Por iso que penso que esta é unha iniciativa que a ver se chega para quedarse o gallá, e dado o éxito que tivo esta semana, probablemente podamos, alcalde, seguir repetindo e apoiando iniciativas como estas. Nada máis e moitas gracias. A 13ª Semana da Historia de Valdeorras, cedemos a palabra ao alcalde do Barco de Valdeorras, Florentino Alonso. Gracias, Jorge. Bueno, en primeiro lugar, felicitar de novo o